Buenas, buenas. Hoxe, a verdade que me pasou unha cousa super curiosa que vos quería contar. Chamoume unha axencia destas de Instagramers ou Youtubers ou cousas así, que me fixa así en principio moita ilusión a chamada, e que despois levei un chasco moi grande, porque cando se puxo a falar comigo de que sí que podíamos subir moitas visualizacións e moitos followers e moitas tal, a primeira norma que me puxo é tes que deixar de falar en galego. Como xa sabedes, foi unha decisión que tomei hai tempo empezar a facer vídeos en galego, porque creo que nos entendemos moito mellor, sobre todo por aquí, cos clientes que temos e tal. É certo que non chego tan lonxe, e díxome unha cousa super curiosa. A ver se me contestades por aí, se me comentades, que o algoritmo das redes sociais íbame a limitar moitísimo e que cada vez o iba a facer máis, que o galego que iba a estar limitado. Que pensades? Vos que credes? Eu, na miña humilde opinión, vou a seguir facendo vídeos en galego, apostei por isto e non me está salindo mal de todo, a verdade é que hai moita xente que me ve e estou super contento. E nada, simplemente pois, quería contarvos esa anécdota que parece ser que en galego non lle dades tanto a me gusta e, sobre todo, non lle dades tanto a seguir. Contádeme por aí, a ver que decides.